Estou escribindo a Zohran Mamdani, o alcalde de Nova York, para convidalo a vir a Santiago. Porque sei perfectamente que todas aquelas persoas que nos situamos que estamos facendo un goberno para as maiorías sociais, que estamos loitando por unha transformación real, por conseguir un mundo máis xusto e máis igualitario, enfrontámonos a persoas, enfrontámonos a poderes que intentan boicotearnos, que nos insultan, que buscan a maneira de afogarnos, de non colaborar, de intentar transmitir unha idea falsa do que é esa realidade. Por todo iso, eu creo que era bo que pudésemos falar, que soubese desde o primeiro momento que vai enfrontarse, que pudésemos conversar. E tamén porque estou segura de que partillaremos moitas cuestións, cada quen na súa escala de cidade, a respecto de posibilidades, de soños, de ideas que poidamos desenvolver nos nosos respectivos territorios. E, ademais, facelo nestes momentos é doado, porque hai avión directo a Nova York.